O Concello de Ribeira deu a coñecer os gañadores dos concursos de embelecemento ao Nadal. Veciños de todas as parroquias, comerciantes e hostaleiros recibiron as súas cestas. O Centro Cultural Luis Rivas foi o lugar escollido para desvelar os concursantes vencedores nas diferentes modalidades do concurso de embelecemento ao Nadal de Ribeira. Foron premiadas as mellores decoracións de fachadas de veciños de todas as parroquias, pero tamén dos comercios e de locais hostaleiros do municipio. O Concello incentivamos que as veciñas e veciños, tanto das parroquias como de Ribeira, pois decoren as súas fachadas e con elo pois agasallamos unhas cestas valoradas en diferentes prezos, non, para motivar así tamén que haxa primeiros e segundos premios, non? No caso da hostalería e comercio hai ata 2 premios, no caso das parroquias, da decoración de fachadas, que é a parte de cultura, digamos, pois hai un premio por cada parroquia e despois un premio grande para a que consideran que é a mellor fachada decorada. Así que isto simplemente é un concurso que en realidade o que intentamos é pois eso, fomentar, non, a participación veciñal. Nestas datas de Nadal, para darlle un cambio de imaxe a todo o municipio. Ensayalos por ese esforzo extra, non, de decorar. Así que agora imos a proceder á entrega das cestas, a felicitalos a todos e a todas e a desexarlles, por suposto, unhas felices festas. Os galardoados en fachadas, balcóns e xardíns recibiron unha cesta por valor de 180 euros e os gañadores foron Manuel San Pedro por Aguiño, Manuela Pinazas por Artes, Manuela Vilar en Castiñeiras, Carlos Romero en Olveira, Juana Canive en Oleiros, Judith Sobrido por Corrubedo, Conchi Rodríguez en Ribeira, Pilar Maneiro en Palmeira e Mónica San Pedro en Carreira. E o premio especial desta modalidade cunha cesta valorada en 300 euros foi para Antonio Casanova, de Castiñeiras. As concelleiras non formamos parte do xurado, quixemos que isto fora unha cousa libre, obviamente, e deixámoslo da man dos técnicos, polo que nos dixeron máis ou menos a participación foi como ano pasado, pois sempre querendo que participe cada vez máis xente, non? E para comercio e hostalería había tamén 4 cestas. Son 2 para comercio e 2 para hostelería, valorados en 200 euros e 300 euros. O que se pretende é dinamizar o comercio e dinamizar a hostelería e que, é que embellezcan, a parte do que fai o Concello, embellezcan eles tamén o que é a zona comercial toda de Ribeira. E, para fomentar un pouco, o que é o consumo e os servicios de Ribeira. A participación gustaríanos que fora moito maior, hai moitísima decoración, pero hai moita xente que non se anota. Os premios da hostalería foron para a Caseira e Cocoluche, que recibiron cestas valoradas en 300 e 200 euros respectivamente. Mentres que en comercio os premiados foron Teresa Arreglos de Confección e Mariví Santos Atelier, con cestas valoradas tamén en 300 e 200 euros.